non contribuye a mellorar e a combatir con efectividade a violencia machista as súas posturas a nivel nacional do seu partido, señor Rueda. Ese compadreo coa ultradereita, esa ultradereita negacionista, esa ultradereita que efectivamente imponlle ao Partido Popular uns marcos donde entra solamente por alcanzar o goberno, por chegar a acordos de goberno. Os bandazos, cando se fala de violencia machista ou violencia doméstica, os propios bandazos do propio presidente do seu partido, Alberto Núñez Feijóo, cando fala de que non é necesario un Ministerio de Igualdade, ou cando di ou xustifica a incorporación a un goberno autonómico de Vox nun goberno co Partido Popular dunha persoa que tuvo un divorcio duro, difícil, para xustificar os actos de violencia machista. Todo eso non axuda. Eu non vou dicir que o aumento dos asesinatos machistas, o aumento dos casos de maltrato, se debe a un goberno, se debe ás alianzas dun goberno con outra forza política. Por certo, xa me dirá que alianzas temos. Está vostede no Parlamento de Galicia, que alianzas temos aquí nós con Vox, que non existe en Galicia, como digo sempre, afortunadamente. Por lo tanto, esa muletilla que vostede ao final usa para o de sempre, demostra que non se toma este tema moi en serio. Este tema hai que tomar en serio. Creo que a loita contra a violencia machista nin ten gaivotas, nin banderas estreladas, nin puños e rosas. O que ten ou debería ter é a unión de todos os partidos políticos para estar á altura dese reto. Mire, anúnciolle que no ano 25 seremos a primeira comunidade autónoma en ter unha lei para loitar contra a violencia digital, que ten moito que ver tamén coa violencia machista. Esas son as cousas que sirven.